Hoxe, unha das vosas receitas favoritas. Unha torta de queixo ao forno, pero non unha calquera, unha cargadiña de sabores intensos. O primeiro que faremos é por a macerar as amoras con azucre moreno de cana. Estas son ventureiras e tiñas conxeladas do verán. Engadimoslle o zume dun limón e os grans dun par de vaíñas de cardamomo. Remexemos todo e achegámolo por aí a un lado onde non estorbe. Agora a masa da torta. Comezamos co queixo crema. Este ten o selo de Kraega que o certifica como produto ecolóxico. Botamos 300 gramos. Seguimos cun queixo de vaca madurado tipo parmesano, pero feito en Galicia, e relámoslle 100 gramos. Agora outros 100 gramos de queixo fresco de leite de orixe 100% galega. Mesturamos 5 ovos grandes, sen a casca a poder ser, e 200 gramos de azucre branco. Cando temos todo isto, medimos 300 ml de nata para montar e botámola tamén. Removemos moito con un batedor de coitelas. É importante que sexa de coitelas, pois ten que desfacer o queixo de vaca madurado. Podedes usar un batedor de vaso moderno deses con tapa para que non vos saia toda a mestura por fora. Cando vos parece que está ben mesturado, engadimos 5 gramos de fariña peneirada e volvemos a bater un pouco. Se vemos que está, metemos a mestura na neveira para que a crema perda o aire e a torta quede moito máis cremosa. Mentres, facemos a base. Antes unha paradiña para remexer as amoras. Agora sí, a base. Temos unhas galletas tipo María. Colledes un paquete ou dous se son pequenos, como este caso. Esmigalladelas ben, ou dentro do paquete ou dunha bolsa de plástico ou nun batedor de vaso ou nunha picadora. Un mundo de posibilidades diante de vós. É o momento de fundir 200 gramos de manteiga co lume moi baixiño. E engadímola as galletas esfaragulladas ao bravo. Remexemos todo ata facer unha masa. Nun molde desmontable temos que facer unha capa con ela. Eu puxen un papel de forno por baixo para que fose máis fácil desmoldar despois. Achandámola e metémola na neveira a refriar un chisco, no que prequentamos o forno co lume por riba e por baixo a 180 graus. Aos poucos minutos sacamos as nosas elaboracións do refrixerador e enchemos o molde. Vai para o forno media hora. Imos preparando a marmelada de amoras e cardamomo. Nunha pota ou tixola a lume forte, botamos a froita macerada e mantémola así 3 minutos. Despois baixamos case ao mínimo e deixamos que se cociñe uns 20 minutos, remexendo a cada canto para que non se pegue. A torta xa está no punto e pasamos o forno a 220 graus e lume no grill para que doure por riba, pero sen pasarse de cocción. E deixámola así 2 minutiños. Sacámola do forno sen nos queimar e deixámola arrefecer fora da neveira. Así é como ten que sansanicar, abaneando no medio. Isto garante que a nosa torta será moi cremosa. Unhas cantas horas despois xa a podemos comer. A marmelada de moras e cardamomo é opcional, polo que se pode servir á parte, triturada ou usando o pasador de purés para que non teña sementes. A min gústame coa froita case enteira. A torta é unha delicia e intensa de gusto, e o sabor a queixo será máis forte cada día, pero sospeito que a remataredes prontiño. Bicos e apertas a fartura.